En Xestión Agrogandeira e Natureza, adicámonos a apoiar e asesorar a gandeiras e gandeiros, principalmente en temáticas de produción ecolóxica, reducción de custos de producción e optimización de pastoreo, básicamente en vacún, tanto de carne como de leite. Con noso traballo pretendemos fomentar, estender e difundir formas de produción que respondan a tres obxectivos: que a xente tiña maiores ganancias, traballando menos e protexendo a natureza. E iso conseguímolo mediante accións de asesoramento individualizado e accións formativas. Os puntos de actuación do noso asesoramento son a valoración da rendibilidade empresarial a través da análisis de xestión técnico-económica, a aprendizaxe e seguimento de pastoreo, seguindo modelos de pastoreo regenerativo, pastoreo guasán, pastoreo racional, a iniciación e monitoreo en produción ecolóxica e a optimización da alimentación do gando mediante o método SALIN. Tamén ofrecemos formación nesas temáticas, tanto de forma clásica, con teoría en aula, como de forma práctica a través de visitas e mesmo de viaxes de intercambio. Todo iso con métodos novidosos e apoiándonos moito na comunicación de gandeira a gandeira. Ao longo dos 30 anos que levamos apoiando as ganderías, realizamos máis de 400 accións de formación en toda a península. En total son máis de 5.000 personas que recibiron en algún momento unha formación nosa. Actualmente traballamos con 45 granxas de leite e 30 de carne, en Asturias, País Vasco, Castela e León, Galiza e tamén fora das nosas fronteiras. Queres tentar mellorar os teus beneficios traballando menos e cuidando da terra? Pois en Xan podemos axudarte a conseguirlo.